porque non a souben facer en menos tempo, non é unha preparación. É dicir, eu empecé tendo unha idea non moi distinta da que resultou ao final, pero non era a mesma do que eu quería contar. Eu quería contar, por unha parte, a historia da nena que vai ao cine, que ve as películas, que as conta, e por outra parte, a historia da vila de Riba da Insua nun período concreto onde se manifesta todo o mal, toda a maldade que se foi concentrando nese punto como en outros moitos, non? Entón, que pasou? Pois que provei diversas estructuras, isto de chegar a conclusión de que a voz narradora debe ser a da vila, pois levoume tempo. E despois hai outra cuestión, é dicir, na novela narranse 7 películas. Claro, tuve que ver moitas películas para escoller esas 7. En principio escoller moitas máis porque tenían que ser 7 que se adaptaran a certos puntos e a certos elementos da trama, non? Tiñan que ter a característica de seren dos anos 40, estrenadas, na capital nos anos 46, 47 e normais, 46, 47. Todas esas características pues, deronme moito que facer, pero xa che digo, cambiei moito, non? Existe un cuaderno, que vou mostrar que este aquí, hai moitas idas e voltas desta novela. Pero se chegas ás últimas, as que xa eran como, digamos, a estrutura final, estas e tal, lelas e non é a novela. Moito ou casi todo do que está aquí está na novela, ou casi todo do que está na novela está por aquí, pero hai moito que non está. E hai cousas que sucederon despois, que viñeron despois. Por tanto, eso foi o que me levou a ese tempo. Certo, que teño que advertir sempre, polo medio escribín outras dúas. Eso xa é certo, non iba a estar 15 anos e medio parado sabendo, como sei, o curta que é a vida, non? Eu creo tremendamente na existencia do mal como algo digamos que está aí, non? É que certo, o mal producímolo os seres humanos, non? Pero existe, non vale andar simplemente dicindo non, é que as circunstancias que se deron, non, existe o mal, é dicir, hai unha maldade en nós que se manifesta e outras veces pois, conseguimos dominala, non? Pero neste caso a min interesábame como aceptamos que o mal se meta en nós. Como aceptamos que veña unha circunstancia como foi a guerra que nos cambia a todos. Entón, a partir daquele momento, todos, do momento do llamado do inglorioso alzamiento nacional, todos somos un pouco máis malos. Todos. Entón, ven, o silencio, cómplice co réximen, veñen as delacións, veñen os axustes de contas moi vellas, ven todo eso. Entón, eso fainos máis malos a todos. Todos. Claro que os había vos, había os absolutamente beatíficos, claro que os había. Pero iso é como a escribir a novela dun home que está preparando unhas oposicións a notarías. Iso é unha cousa aburrida que non interesa, que verdadeiramente non nos interesa eso. Por tanto, esa é a razón de que eu escribir esta novela, digamos, onde o mal está aí moi presente. Hai moito ben que está aí especialmente para que se vexa claramente canto mal había. E hai unha bondade absolutamente maravillosa, tal como é a de Susana, a da nena. Pero tamén é dunha gran bondade o alfaiate que ao final chega ao martirio pola súa bondade. É certo, claro que hai moita, pero no medio de todo aquilo, esas persoas boas, no medio de tanto mal, sempre eran víctimas, porque estaban vencidas desde o primeiro momento. Non? Que pasa? Que Susana deféndese de todo o mal que a rodea co cinema. Ela di, non hai nada máis fermoso no mundo que o cine, porque esa é a súa defensa.
ao mesmo tempo era a súa maneira de dicir existe un mundo enorme que eu non vexo. Mais aló de Ribadeinsua existe un mundo enorme no que está o ben, está o mal, está todo, están todas as cousas que eu nunca vin. Entonces, eso é o que a ela a salva. Pero ao mesmo tempo, cada vez que acaba a película, que ela acaba de ver a película, ou que acaba de contala, ten que volver á realidade da maldade que a rodea. Centrome nos elementos que tiña o nacionalcatolicismo, non na religión, porque isto sería moito máis amplos, pero o nacionalcatolicismo tamén era un elemento absolutamente maligno, porque era un elemento de represión absoluta e de dominio total e absoluto da xente. Por que retrato eu unha vila pequena con un mundo religioso tan? Porque a vida era xerarquía e territorio. Ben, pois a Iglesia formaba parte dese elemento xerárquico que dominaba a todos e ao mesmo tempo formaba parte dese territorio que estaba encomendado a cada un dos párrocos ou abades ou o que fose, non? Entonces, o nacionalcatolicismo é o que era verdadeiramente maligno, non? Porque era cómplice do réxime e o réxime cómplice deles. Eu penso, non sei se os historiadores que me corrixen, eu penso que en Galicia, eu non vivín o que pasou en Castilla-La Mancha na guerra, ou despois da guerra, en Galicia, sin a complicidade da Igrexa, eu estou totalmente convencido de que o franquismo tería outra historia moi distinta. O cómplice máis grande do franquismo despois da guerra foi a Igrexa. O cura tiña máis poder que o comandante de posto da Guardia Civil. O poder resolutivo final de quen tiña que ir ali a deter a un individuo e tal era a Guardia Civil e eran os falanxistas. Pero quen tiña o poder de sinalar co dedo e tal, era o cura en moitos casos. Ollo, tamén había curas que eran boas personas, evidentemente, e eu coñecín moitos. O mellor coñecín máis que dos outros. Pero volvo ao mismo, a maldade é tan absolutamente perversa que fai que onde está metida non haxa máis que maldade, porque a bondade ocultase. Hai unha cuestión, na miña literatura aparece con frecuencia, non? Que a presenza que teñen en nós e para sempre, o que chamamos a conciencia, pero que en realidade é, digamos, a nosa memoria, non? E a relación que tivemos con eso que almacenamos a nosa memoria, que fai que non o poidamos esquecer. Entón, Ribadeinsua non pode esquecer os seus mortos, especialmente cada un non pode esquecer os seus mortos, non? Porque eso pesa sobre eles e non poden afastarse nunca deles, non? Hasta o punto de que, eu non sei se ti o sabes despois de ler a novela, eu despois de escribila, eu non sei se de verdade os personaxes que pintaba a muller, se eran personaxes verdadeiros de Ribadeinsua ou eran personaxes que ela non pintaba e nada máis, pero o que sí é certo era que eles sí se vían naqueles personaxes, non? Entón, eso era o que a mí me interesaba decir, vale, podese facer moitas maldades, pode parecer que podes vivir con elas ao lombo, pero en realidade non podes vivir, van de acompañar sempre, absolutamente sempre. E iso é o que fai de Ribadeinsua un lugar pois que non é o sitio mellor para vivir, por lo menos para mí, non?